Queríamos algo que encaixara un pouco no espacio e collimos os animales da noite. Animales que son típicos aquí, que podemos ver nas fragas, que podemos ver por toda a nosa zona. E logo foi tamén a idea de mesturalo un pouco con elementos da natureza que tamén se poden atopar aquí, como os fentos, os castaños, o millo, e un pouco mesturalos cos animais.